en Santa Comba, de forma, con barbaridades moi grandes, como as que vemos tanto en Barbeira e nos outros parques eólicos, puñéndonos uns eólicos de máis altos que a Catedral de Santiago, a 300 metros das cuadras e das casas. Néstor deixou-no moi claro nas súas verbas cando dixo eólica así, mais non así. Se Madrid quere muiños, que os coloque na castellana. Estamos fartos de que os outros se aproveiten dos nosos recursos. É así, ni máis nin menos. Necesitamos seguir loitando polos intereses do noso país para continuar sendo vítimas para non continuar sendo vítimas das posicións contrarias das forzas de ámbito estatal. E para iso necesitamos un grupo galego forte no Congreso. Dos compatriotas temos unha certa obriga moral de abrir o pensamento e o corazón da xente a novos espazos de progreso e de liberdade que todo ser humano se merece e que, polo tanto, debemos, como intentamos hoxe aquí, de loitar para conseguir. Que acceda ao Parlamento é case, polo tanto, un milagre, e para milagro xa temos os de Vilamaior. Sin embargo, que reforcemos a nosa voz en Madrid a través dos compañeiros e compañeiras que ocupan os primeiros postos da candidatura nas 4 provincias non está rexido pola providencia divina. Só depende de que o día 23 a xente que sinta e que verdadeiramente ame este país decida introducir a papeleta do BNG dentro das urnas. Coa historia. E nesta cita coa historia non toca nin votar con medo, nin votar con medo que algúns queren que votemos, nin votar por o menos malo. Toca votar por o que merecemos ter e por o que mellor nos vai a representar. Toca votar, por tanto, por Galiza e toca votar por os intereses de todos e de todas nós, de todos os galegos e de todas as galegas que vivimos neste país. Toca votar por nós e sen complexos, sen ningún complexo e coa total convicción, digo vos que votar por nós e votar por Galiza é votar por o BNG, sin ningún tipo de dúbida, tanto ao Congreso como ao Senado. Votar e coller a papeleta que leva os nomes de Néstor Reo e Xosé Antonio Andrade por o Congreso e a que leva o nome de Xesús Gómez Antelo por o Senado. E isto digo, e isto non é opinable, isto que digo non é opinable. Decir que o BNG é a única forza política que vai a defender os intereses de Galiza en Madrid non é unha cuestión de opinión. Para os emigrantes non existen fronteiras. Santa Comba é unha terra de emigración, desgraciadamente, por excelencia. Primeiro marcharon ao Brasil, a Argentina, Cuba. Marchamos a Suiza e a Alemanha actualmente. A vos parecevos normal eso? Non. Temos riqueza aquí, por que temos que marchar? Que marchen eles! Bueno, pois, aparte disso, tamén quero dar un saúdo especial a unha enfermeira que está aí pendiente se a chaman por un tema de urxencias. A sanidade pública está presente, o ensino está presente, a investigación. Necesitamos investigadores que a xente non marche para o estranxeiro, que queden aquí e que nos coiden de nós. E sin educación, sin sanidade, non temos nada. Pido un aplauso para eles, para elas. Bueno, e agora, como sei que teño tempo cotado, vou ao choio. Este non conta, Almudena, eso desconta, esa é presentación nada máis. Bueno, vamos a ver. Vou dicir o que pasou últimamente no Parlamento Galego, para que vexades que o bloque é máis que preciso. E o que conseguimos nós, mesmo estando en minoría, non o consiguen nin o PSOE, nin o PP, nin agora o que se chama Sumar, que antes era Podemos, antes era Izquierda Unida, xa non entendo nada, estou un pouco perdido. Vale, conseguimos algo super importante. E grazas a unha asociación que foi a precursora desto. E a asociación foi unha plataforma de migrantes retornados. Foi Maruxía Domínguez, que era o que estaba aí ao frente, xa non está entre nós, pero para ti, Domínguez, conseguimos algo: a tarxeta sanitaria gratuita para os emigrantes retornados.
éxito do bloque grazas a Dani Castro e a presión de BNG de Migración. A partir de... potente do BNG en Madrid, as cousas veredes como empezan a cambiar, pero así. Empezan a cambiar, pero rapidamente. E outra cousa que vos vou dicir para rematar. Hai xente que conspira desde aquí contra Galicia. Non só os de Madrid, os de aquí. Conspiran contra Galicia, non queren que Galicia levante cabeza. É mellor ser amigo dun narcotraficante que vir aquí a Santa Comba facer campaña. Entendedes o que eu quero dicir? Bueno, pois para que os de aquí tamén haxa que parar os pés aos que conspiran contra Galicia, eu diría que eu, polo menos, vou-lhe votar a Ana Pontón para presidenta da Xunta. Eso está claro. Así que, esta vez é verdadeiramente Sí, no, porque senón está-me barrando a mí, non sei que vai parando. O meu xefe de campaña teño que obedecer. Así que, para terminar, para rematar, eu pido-vos que o día 25 de xullo... No, deixadme acabar. No, o 25. O 25 de xullo, que os galegos e as galegas lle vaiamos facer unha ofrenda ao apóstolo, que é un bo grupo galego no Congreso e no Senado. E non a pequena vela que lle vai poner Filipito, ou o representante dele, que vem desde Madrid, facer-lhe a ofrenda ao santo. Nós non temos falta desas ofrendas. Nós temos falta de ofrecer-lhe ao povo galego unha vida digna. E mentre non teñamos, mátanos, acaban con nós. Así que, viva Galicia, viva Santa Comba.